Hai que ver. Canto traballiño pasábamos antes para facer os labores da casa e lavar a roupa. Metíamola en bañeiras de zinc e levábamola ao río a lavar na cabeza. Tamén o pasábamos ben. Xuntábamonos unha boa pandilla de rapazas no río, tendíamos a roupa a clarear e falábamos das nosas cousas. Tamén me acordo cando miña avoa me mandaba a Muros a levar o leite. Xuntábamonos un grupiño de mozas cas leiteiras na cabeza e íamos camiñando hasta Muros. Cando non podíamos máis, parábamos e aproveitábamos para botarlle unhas cantareas. Pasábamos moito traballo na terra e no mar. Botábamos as patacas, o millo, o centeo, recollíamos os aljasos para estrar a terra. E a recolleita, canto traballiño. Pero que bo é que fresquiño estaba todo. Nós nada máis que íamos os días das feiras. A do 1º e a do 24 en Carnota. E a do 2 en Canedo, que era ben grande. Eses días eran día de festa. Poñíamos os panos e os socos novos, xuntábamonos todos os mozos e mozas da redonda e levábamos o que tiñamos para vender. Con eses cartiños podíamos comprar algo para a casa. Levadura, pan de trigo. Como se botan de menos aquelas feiras. De abril celebrarase en Carnota o Vin de Mover, unha feira como as de antes. Non vos la podedes perder. Animádevos a vir vestidos cos traxes da época.